Durante 24 horas, o colectivo de celadores da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés estará pechado no Hospital de Montecelo. Dende as 8 desta mañá ocupan o salón de actos do centro para facer visibles as súas reclamacións. Nosotros valoramos las reuniones, pero las reuniones tienen que servir para algo y no solo son gestos, son hechos. Y mientras no veamos hechos, pues a día de hoy nos encontramos que estamos como al principio. Non son demandas novas, xa llas trasladaran á anterior xerencia. Denuncian que o deterioro no material que empregan a diario, como cadeiras e padiolas, afecta directamente á súa saúde. Tamén reclaman melloras nas contratacións pros traballadores eventuais. Nos encontramos muchas veces fácilmente con 17 contratos a contrato por día, ahí se nos excluyen los festivos y los fines de semana, y bueno, eso es una precarización de la contratación. Nosotros lo que queremos es dignificar la contratación, los nuevos contratos que se hagan se prolonguen más en el tiempo, como los contratos de 9 meses. En este sentido, no sería una mejora de la contratación. Estos contratos de 9 meses figuran en la ley y lo que hay que hacer es que se cumpla la ley. Outra das súas reclamacións é contar cun espazo propio no Gran Montecelo, non únicamente cun mostrador. Si estamos incluso en el caso de urgencias, nos sentimos a veces cohibidos porque los pacientes y los familiares se quejan con razón, pero los primeros a quienes nos llegan las quejas y en alguna ocasión incluso amenazas es siempre a los celadores, nunca es al resto de colectivos sanitarios. En primer lugar, los primeros que se van a encontrar un paciente en un hospital, cuando llega el paciente, es siempre a un celador. A semana pasada o novo xerente comprometeuse a atender a maioría das súas peticións, pero o colectivo de celadores decidiu manter a mobilización xa convocada. Advirten tamén que vixilarán de preto o cumprimento dos acordos. El se marcó en esta reunión un plazo como tope de 2 meses para que estas reclamaciones se cumplan. Nosotros, nuestra intención es crear, y ya lo comunico aquí también a mis compañeros, después del encierro de hoy, una comisión de seguimiento para que se cumplan esas reclamaciones. Estas reclamacións súmanse á que veñen facendo dende hai anos, que a de celador sexa recoñecida pola Xunta como categoría sanitaria.